Radio Naví. Rei de Serei. Programa 7. As Cantareiras. Os micros están Andrea, Lara, Matías, Gael, Dana, Nayara, Sonia, Derek e Fran. Benvidos e benvidas a Rufosoños, a radio escolar do CEIP de Celeiro. Estamos no mes de maio e, como sabedes, é o mes das letras galegas. Este ano adicado ás cantareiras. Durante estas semanas, no noso colexio fixemos unha gran variedade de actividades relacionadas con esta data, que nos van explicar os nenos e nenas de quinto. Pero antes de afondar nas actividades, gustaríanos saber que son as cantaneiras e por que lles se dedica un día tan importante. Trátase dunha homenaxe para poñer en valor a unhas mulleres que foron guardiás da nosa lingua e cultura popular mediante cantigas e bailes. As cantareiras eran e son aquelas mulleres que, acompañadas dunha pandeireta, cantaban e tocaban pezas da nosa cultura oral. Ao mesmo tempo, foron creadoras e transmisoras da arte e a beleza da nosa lingua. Falaches de pandeiretas e creo que vos fixechedes varias no colexio. Non é así? Por suposto, cada clase, cada alumno e alumna elaborou a súa propia pandeireta. Están todas decorando a entrada do colexio. Ademais, fixemos unha cantareira con anacos de tea vermella, las, puntillas, tea negra. A verdade é que quedou preciosa. E non vos animachedes a aprender a tocar a pandeireta? Pois claro que sí! Tivemos a Noelia, do grupo Os do 21, cun xogadoiro para todos os cursos. Ensinounos as partes da pandeireta, os tipos e as formas de tocala. Tamén tivemos a sorte de que veu outro día co seu grupo para facer unha pequena foliada no patio do colexio. Cantamos e bailamos en honor a todas esas cantareiras que alegraban as festas dos pobos. A continuación, imos recitar unha serie de coplas da tradición oral galega, porque, como di o profesor e escritor Carlos Callón, a literatura tradicional galega é maxicamente bella e eternamente nova. Déixame segar a erva, déixame poñer nun feixe, déixame deixar o mundo antes que o mundo me deixe. Pensache que por ser rico xa me tiñas na man? Inda non son tan golosa que como a froita do chan. Miña nai, como é tan pobre, e non ten pan que me dar, éncheme a cara de bicos e despois rompe a chorar. A raíz do toxo prende, aunque sexa no camiño. Tamén os teus ollos prenden coa forza do cariño. Estreliña mariñeira, compañeira da lúa, alúmbrame a min, amante, que vou pola rúa escura.